Boas días a todos. Comenzamos a roda de prensa. Grazas pola súa existencia, tanto os que se desplazaron a San Caetano como os que nos siguen por videoconferencia. Comparecemos para darlle conta das medidas adoptadas en relación a pandemia da COVID tras manter unha reunión co Comité Clínico que finalizou na noite de onte. Como saben, este Comité Clínico ven eh, facendo unha laboura permanente e constante de asesoramento ao Goberno de Galicia, tanto na primeira onda da pandemia como nesta segunda, e entendemos que deberá seguir así durante todo o período de pandemia. O longo da pandemia non tomamos ninguna decisión sin escoitar antes o Comité Clínico do Servicio de de Saúde, que, como tamén saben, se reúne como mínimo unha vez a semana normalmente dúas veces por semana. E, portanto, quixera empezar agradecendo, en nome do Goberno, o asesoramento técnico e independente que as 35 personas que conforman o Comité Clínico está a dar dende o mes de marzo de forma continuada ata a noite de onte. Co seu consello e ante a gravidade de evolución da pandemia nesta segunda onda, hai casi un mes tomamos unha serie de medidas moi restrictivas que vostedes coñecen porque as anunciamos tamén nunha comparecencia similar a esta. Unha vez obtidos mayoritariamente os resultados perseguidos, e pasado o período que nos tiñamos marcado, hoxe damos o visto bo e iniciamos un proceso de desescalada desas medidas adotadas fai tres semanas e media, unha vez máis, insisto, asesorados e orientados polo Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde. Antes de darlle eh, concreción as decisións que acabamos de adoptar, quixera, como ven sendo habitual, darlle a información de última hora da situación da pandemia na comunidade autónoma. Temos neste momento 7.537 casos activos, 109 menos que fai 24 horas, dos cuales 67 se atopan en UCI, o 0,9% do total de infectados, dous menos que fai 24 horas e 11, 111 menos que no pico da pandemia de abril. En hospitalización convencional, están 364 pacientes, 28 menos que fai 24 horas e un 4,8% do total de infectados e un 61,5% menos que na, no pico de abril. E con síntomas leves no seu domicilio con seguimento están o 94,3% das persoas que contraeron o virus exactamente 7.106 pacientes. Tras tantos meses o lóxico é que o ido se acostume a este, este tipo de cifras frías, estatísticas, pero pido unha vez máis que non as dixiramos como números. Detrás de esos números siga vendo personas e familias que sofren moitísimo máis do que nos podemos imaginar os que ainda non contraímos eh, ese virus e o que evidentemente nadie podrá esquecer son as mil 221 personas que morreron dentro do mes de marzo a todo agora en Galicia con COVID. Con este objetivo principal, sen perder de vista o enorme impacto económico que ten cada decisión, todas as administracións, por suposto a xunta de Galicia, imos ajustando medidas para tentar controlar o impacto da pandemia sobre todo evitando a ocupación de camas de hospitalización e, sobre todo, ainda evitando a ocupación das UCIs, onde esa ocupación de UCI ten unha incidencia directa coa porcentaxe de mortalidade en cada territorio. Como digo, nas últimas semanas houbo que ser máis restrictivos porque a tendencia da segunda quincena do mes de octubro era unha tendencia moi preocupante os expertos entenderon que era necesaria esas medidas restrictivas para frear a propia tendencia. Onde fixemos unha nova avaliación, por iso vamos a informarles das conclusións e da situación que temos neste momento en Galicia. A diferencia de octubro, mes no que na segunda quincena se duplicaron o número de casos activos, pasando de 4.500 a máis de 10.000, En novembro se constata unha evolución máis positiva cunha tendencia sostida e constante a baixa tanto en contagios como en ocupación hospitalaria como en ocupación das unidades de cuidados intensivos. O longo destas semanas de duras restriccións desde que se tomaron o pasado 7 de novembro ata que rematou o mes podíamos dar tres ou catro eh, incidencias baixaron un 25% o número de casos con coronavirus en Galicia exactamente 2.572 personas menos infectadas. Descendeu un 30% a incidencia acumulada a 14 días. De 340 casos por 100.000, baixamos a 231. Baixamos ainda máis de forma acusada a tasa de 7 días. A disminución foi casi a metade, de 183 casos por 100.000 habitantes a 95,9 hai 119 personas menos con COVID nos hospitais, pasando de 483 o 7 de novembro a 392, é dicir, un 25% de baixada na ocupación de planta, e a ocupación de UCI nunha porcentaxe similar, ao pasar de 79 ingresados a 67. Pois ben, como podemos comprobar, estamos falando que dendo 7 de novembro ata o día de onte hai unha baixada aproximada do 25%, en prácticamente todos os parámetros. O 25% no número de casos, eh, máis da metade da incidencia en sete días, o 25% no número de eh, persoas hospitalizadas e aproximadamente a mesma porcentaxe de persoas ocupantes perdón, de camas en UCI. A nivel comparativo o co resto de, eh, de España, Galicia é a cuarta comunidade autónoma con menor tasa de incidencia a sete días, Tamén somos a cuarta comunidade autónoma con a menor tasa de incidencia a 14 días e mantemos coa comunidade autónoma de menor porcentaxe de ocupación de UCI de toda España, incluso mellor que Canarias, polo menos nos últimos días. E a ocupación hospitalaria tamén está a segunda mellor de España. Fago o FICAP nos dous últimos datos. A mortalidade ten unha relación directísima coa ocupación de UCI. A ocupación de UCI en Galicia está no 8,7, en España no 26,3. E a ocupación en planta de hospitalización en Galicia está no 5,3, a media de España sobrepasa o 11,5. Estos datos son froito de esforzo, sin ninguna dúbida, da maioría dos cidadáns que levan facendo desde fai moito tempo. En primer lugar, dos cidadáns que viven en zonas que están perimetradas, e que non poderon sair delas durante semanas, sobre todo na provincia de Ourense e na cidade de Santiago. Tamén dos cidadãos que viron afectadas a, a súa economía dunha forma intensísima, fundamentalmente o personal da hostalería. E, en xeral, de todos os cidadãos que están a cumprir as normas, e por iso agradecemos a súa responsabilidade, que é clave para que Galicia sexa a comunidade autónoma con menor incidencia xunto con Canarias dende que comenzou a pandemia. Por tanto, agradecemos a colaboración de todos os cidadáns que aceptan cumplir as restriccións e comunico as decisións que imos a adoptar en consecuencia con estos datos coas tres principales reflexións que sacamos e que les quero transmitir antes de nada. A primeira reflexión, a tendencia é notablemente mellor que hai un mes. A segunda, Eso non significa que non continue a preocupación, a preocupación continúa. E a terceira, a incidencia non é homoxenea en toda a comunidade autónoma e en consecuencia, como sempre facemos, as medidas tampouco ser, non poden ser idénticas en toda a comunidade autónoma. Decía que a tendencia é mellor que hai un mes, a curva subía de unha forma constante e continua e agora a curva descende tamén de unha forma sólida. A segunda reflexión é que continua a preocupación. Por que? Porque siga habendo contagios, porque temos moi presente a importante interacción social e a mobilidade que vai haber no mes de dezembro e, en consecuencia, debemos estar permanentemente vixiantes eh, intensificando a prevención e eh, seguindo prevendo aperturas e peches no seu caso. E, por último, a incidencia non é homoxena en toda a comunidade autónoma por conseguinte, as decisións que adoptamos son decisións homoxéneas nos territorios que teñen situacións homoxéneas epidemiológicas, pero non pode ser as mesmas decisións que en territorios que están nunha situación peor. En definitiva, hai unha melloría efectivamente suficiente para comenzar a suavizar algúnas restriccións en algúns lugares, pero sempre, insisto, seguindo as recomendacións do Comité Clínico en base a criterios e objetivos e dende a prudencia e a responsabilidade para non volver atrás. Así pois, como les eh, viñamos avanzando, temos adoptada, si, perdón, adaptada a situación epidemiológica actual o protocolo que nos guía tanto para a inclusión nas restriccións como para a desescalada, que paso a explicar a continuación e que xa adianto entrará en vigor as 00 horas do próximo Benres. Por tanto, a partires do venres, ás 00 horas e un minuto, empezará a desescalada na eh, comunidade autónoma. As principais novedades con carácter xeral son as seguintes. A primeira, se permite a interacción social entre persoas non convivintes, ainda que en diferente número, máximo de 4 ou máximo de 6, dependendo de cada zona e da situación epidemiológica de cada zona. Ábrese a hostalería, tamén gradualmente e con limitacións segundo os indicadores. A terceira, respecto á mobilidade, hai unha eh, novedade relevante cara fora. Entendemos que é preciso restringir a mobilidade con Portugal durante esta ponte, é decir, de endovernres aos 0,0, ata o próximo día 9. Como saben, dada a situación das comunidades limítrofes en España... Eh, o que máis nos preocupa non é, non é eh, o resto de España, senón que o que máis nos preocupa é eh, a mobilidade con o noso país veciño, con o noso país amigo Portugal. Eh, sobre todo, e pedimos aos galegos que non eh, acudan durante a ponte a Portugal por razóns de seguridade e tamén, eh, lóxicamente, vamos a pedir á delegación do goberno a restriccións de mobilidade con Portugal a partir do verres ás 0-0. No que se refira a mobilidade interna, o criterio sigue como ata agora. É dicir, nas zonas con máxima restriccións se debuxa un perímetro do que non se pode entrar, salvo por razóns justificadas de traballo, por razóns de volver eh, ao lugar de residencia, por razóns docentes ou por razóns sanitarias. Nos ámbitos restantes quedará a liberdade plena de eh, eh, movilidad en toda a comunidade autónoma. Só so, a efectos de recordatorio, creo que é convinte indicar, primeiro, non se introducen cambios no interior dos comercios, onde sigue o aforo o 50%. Tampouco hai ningún cambio no transporte público que manterá as mesmas condicións vixentes que hai semanas e tampouco no horario nocturno, xa que se manteñen as 23 horas como tope máximo para volver ao domicilio. Fixados estes criterios xerais, e, como se fixo no Comité Clínico, é establecer os criterios de gradualidade das medidas que van a ter maior impacto, que, como poden eh, imaginar, son a apertura dos establecementos hosteleiros e as reunións de non convivintes. E a tal efecto pasamos a concretalas. Para iso, para adoptar e, sobre todo, para chegar ao resultado que vamos a concretar, tivemos en conta distintos indicadores, objetivos e cuantificables que condicionan o grau de apertura en cada Concello. Cales son os indicadores? Os coñecidos. A tasa de incidencia, tanto a 7 como a 14 días. A incidencia en personas maiores de 65 anos, a porcentaxe de PCR positivas, a porcentaxe de pacientes en UCI e en urxencia hospitalaria, a evolución do número de casos e características dos brotes, e todo isto sempre diferenciando entre localidades de máis e de menos de 10.000 habitantes. Pois ben, a mestura de todos estos parámetros dá como resultado, de acordo cos datos de onte, as seguintes decisións. Primeiro, vamos a facer unha desescalada en diferentes niveis de intensidade, tanto para hostelería como para agrupación máxima de personas, que terá catro niveles de restricción. Nivel de máxima restricción, nivel de restricción medio-alto, nivel de restricción medio e nivel de restricción básico. Comunicaréis tamén que os concellos se atopan neste momento en cada un desos de niveis, pero tendo en conta que se fará unha última avaliación Eh, o próximo Benres, que entraría eh, en vigor xa o próximo sábado e pode haber algunha localidade que agora se vexa restringida a súa movilidade ou a súa apertura da hostelería, que, cos datos de hoxe mércores e de pasado xoves, pode entrar en un nivel máis eh, fácil ou menos exixente de restriccións, pero cos datos de esta noite a noite pasada, os eh, quedaría do seguinte xeito nivel de máxima restricción, coñecido como modelo Carballiño, no que se aplican as maiores limitacións e se seguirá aplicando o criterio de restricción de movilidade que xa coñece. Para que teña unha aproximación, porque a mestura dos indicadores, seis ou sete indicadores que acabo de referir, para que teña unha aproximación, neste nivel entrarían aqueles concellos de máis de 10.000 habitantes, con incidencia acumulada a 14 días igual ou maior a 250 Pode haber outros parámetros que modulen ese umbral, porque, lóxicamente, a incidencia non é o único que se tenga en conta. Insisto, se tenga en conta os maiores de 65, a porcentaxe de PCRs positivas, a porcentaxe de ocupación de urxencias e de UCI, ou a, a orixe dos brotes, pero, por darlles un orden de magnitud fácilmente recordable, digamos que a incidencia que se aplica neste nivel, con carácter xeral, son localidades con unha incidencia igual ou superior a 200 50 por 100.000 habitantes nos últimos 14 días. Neste caso, a hostelería poderá abrir só terrazas o 50 atas de 17 horas e cunha agrupación máxima de 4 persoas. Os concellos que se toman neste momento nesta situación sería eh, a Pontevedra e os concellos perimetrais de Pollo e Marín. Tamén se atopa nesta situación a almendra que conforma o grove e San Igualmente, almendra entre Carballo e Laracha. E de forma individual terán estas máximas restriccións Tui, Pontareas, Moaña, Vilalba, Narón, Redondela, Porriño, Cambados e As Pontes. Estos son os concellos de máxima restricción, é dicir, aqueles que teñen unha incidencia igual ou superior a 250 infectados por 10.000 habitantes nos últimos 14 días, que neste caso abrimos as terrazas ata o 50% do aforo e ata as 17 horas en esas terrazas poden eh, convivir catro personas convivintes ou non convivintes. É a primeira gradualidade na apertura da hostelería. Segundo, seguinte nivel, nivel de restricción medio-alto. Establecerase nos concellos de máis de 10.000 habitantes que teñan unha incidencia aproximada entre 150 e 250, 14 días por 100.000 habitantes. E o criterio nestos casos sería apertura da hostelería un 30% no aforo interior, un 50% no aforo exterior e ata as 17 horas cunha agrupación máxima de 4 personas convivintes ou non convivintes. Os concellos, por tanto, que poderían abrir xa os bares, os restaurantes, as cafeterías, no interior o 30%, no exterior o 50% e atas as 17 horas sería Almendra de Ferrol, Ferrol, Fene, Neda, Almendra de Vigo, Vigo, Mos, Nigrán e Gondomar, Almendra de Vila García, Vila Nova, os concellos individuais de máis de 10.000 habitantes, como Lugo, Lalín e Cangas, Almendra de Coristanco, Cabana, Malpica e Ponteceso, Almendra de Meix, Meaño e Ribadumia, Almendra de Ece, Dumbría e Muxía e os concellos individuales de menos de 10.000 habitantes, que sería Oroso, Vimianzo, Ribadavia, Xinzo e Vilaboa. Insisto, nestos casos, entre 150 e 250 de incidencia nos últimos 14 días por 100.000 habitantes, se abriría a hostelería con un 30% de aforo interior e un 50% en terrazas atas as 17 horas con 4 personas convivintes ou non convivintes. Tercero nivel, que é o nivel de restricción media. Neste caso, os parámetros que convén recordar, a incidencia 14 días se movería entre 100 a 150 nos concellos de máis de 10.000 habitantes e entre 150 e 250 nos de menos de 10.000 habitantes. En este escenario se abriría tamén toda a hostelería no 40% do aforo interior, o 50% no exterior e ata as 23 horas cunha agrupación máxima de seis personas convivintes ou non convivintes. As localidades que poderían iniciar eh, a partir do Berres a apertura cun 40% de aforo interior, 50% de aforo exterior, atas 23 horas e con seis persoas convivintes ou non convivintes, sería Almendra da Coruña, a Coruña, Arteixo, Oleiros, Cambre e Culleredo, Burela, Laxe, Silleda, Souto Mayor, Ponte Caldelas, Barro e Cercedo Cotobade. Nestes casos, individuais que acabo de referir, ou Almendra da Coruña, empezaría xa a apertura dos bares 40% interior, 50% exterior, ata as 23 horas. E, por último, o nivel de restricción básica, que é cando a incidencia estea por debaixo de 100 en concellos de máis de 10.000 habitantes ou de 150 nos concellos de menos de 10.000 habitantes. Para eles, o criterio de apertura da hostelería sería o 50% de aforo no interior e o 75% no exterior ata as 23 horas e cun máximo de seis persoas convivintes ou non convivintes. Nesta situación entran Santiago Ameseteu, Ourense Barbadas e Pereiro de Aguiar, a Estrada e Ares e se mantén o resto de concellos galegos que estaban nesta situación. Nos que, como recordamos, non existen limitacións de mobilidade. Por tanto, non existiría ninguna limitación de movilidade en todos estes concellos. Volveríamos á situación anterior ao 7 de novembro, 50% da foro interior, 50, 75% exterior, seis personas convivintes ou non convivintes, ata as 23 horas todos os días. E, por fin, Santiago, Amesteu, Ourense, Barbadas e Pereiro de Aguiar poderían ter permeabilidade completa, entradas e saídas, aos seus termos municipais e poderían acudir, en consecuencia, a calquer outro termo municipal que estea aberto na comunidade autónoma e de outro xeito. Calquer povo que estea aberto, calquer concello que estea aberto, podría vir a Santiago ou a Orense Capital para eh, facer todo tipo de eh, cuestións de ocio, de lecer ou de hostalería. No ámbito laboral, docente e sanitario, xa podían vir anteriormente. De momento, o nivel de restricción básica, 50% de aforo no interior da hostelería, 75% no exterior atas 23 horas e cun máximo de 6 persoas é o máximo o que entendemos se pode chegar na situación pandémica actual. Agardamos que haxe un momento no que podamos ampliar con maior medida estos aforos, estos horarios, o número de convivintes, pero por quiteros de prudencia entendemos que é mellor optar esta apertura parcial e gradual que non por outra máis abrupta que podamos volver atrás en pouco tempo. Como saben, a proposta que o propio sector da hostelería nos fixo e quero agradecerlle a súa responsabilidade, entendemos que queda maioritariamente recollida incluso por riba de algunhas expectativas e agradecemos sin dúbida a súa comprensión. Entendemos que non é razonable plantexar unha apertura de forma desproporcionada e que temos que velar porque en cada local se cumpran as medidas adoptadas, sin dúbida. No mesmo xeito que hai que cumplir as medidas adoptadas de corrección, de civismo, de higiene, de compostura, no ámbito epidemiológico tamén pedimos que nos axuden a recordar os clientes que se deben de comportar de forma adecuada conforme ao protocolo que aprobamos. Gustaríame que os pasos de adiante que damos nas distintas zonas se interprete non como un síntoma de relaxación. Non hai razón para confiarnos. Repito, non hai razón para confiarnos por moitos motivos. Primeiro, porque siga vendo contagios. Segundo, porque o feito de ser a comunidade con menos incidencia xunto con Canarias nos fai vulnerables, dado que a nosa porcentaxe de inmunidade é inferior á media de España e moi inferior á media de outras comunidades autónomas que teñen a hostalería aberta parcialmente. De terceiro, porque canto máis nos abrimos, máis risco hai. Reducir a curva limitando dereitos e liberdades non pode ser a única solución, pero debemos ser conscientes de que Con iso afectamos relacións humanas, o futuro de moitísimas familias e a propia economía. Por tanto, o que pedimos é nesta apertura, apertura importante, nesta apertura, ademais, a personas non convivintes, en número de 4 ou en número de 6, nesta apertura da hostelería en boa parte do territorio, volvendo á situación anterior, e esta apertura da hostelería en territorios todavía epidemiolóxicamente moi comprometidos, decimos non hai ninguna razón para confiar, nin para confiarse, senón cumplimos as normas conforme o previsto. O reto, o verdadeiro reto, é que logremos baixar a curva sen ter que dar pasos atrás. O verdadeiro reto é baixar a curva non volvendo a restricións ou intensificando as que xa temos, senón baixar a curva polo comportamento individual de cada un dos cidadán galegos que vivimos na comunidade autónoma. Por iso pido responsabilidade. E, hoxe pido máis responsabilidade se cabe que nunca, porque tomamos unha decisión de apertura de unha enorme importancia epidemiolóxica. Pido responsabilidade, en primer lugar, a responsabilidade da Xunta de Galicia, que é o noso deber e que vamos a seguir asumindo día a día, incrementando o máximo a capacidade de rastrexo, aplicando as restriccións que haxa que aplicar en cada lugar e en cada momento. Por tanto, avisamos. No caso de que en algún concello ou concellos a curva volva a despegar, nos veríamos ante a obriga de volver a pechar aínda que estivéramos en Nadal. Tamén pido corresponsabilidade que para cada un dos cidadáns. Despois de todos estes meses, todos sabemos o que temos que facer. Todos sabemos exactamente o que temos que facer. Incluso na hostalería temos que estar con máscara, salvo cando procedemos a inserir bebidas ou eh, comida. A máscara é, sin dúbida, a salvaguarda máis importante en locales pechados. Temos que aspirar a ser quen de controlar a pandemia e seguir baixando a curva, non por prohibicións administrativas, senón por convicción e por control persoal. Ali onde se alivian algúnas limitacións, vanse producir reencontros, Pero teñan presente, por favor, que entre as videoconferencias e as apertas hai termos medios. E por iso, e volvemos a reiterar, mantenhan a distancia de seguridade e a máscara de protección. Vais a reabrir a hostelería con máis ou menos intensidade según a incidencia, pero teñan presente, por favor, que as medidas de seguridade son máis necesarias que nunca. E, por tanto, teñan a máscara posta nos locales de hostelería, salvo cando están procedendo a inserir líquidos ou sólidos. Moitos cidadanes preguntarás estes días polo Nadal, eh, é lógico, eh, tamén o Comité Clínico empezou a avaliar as recomendacións que entendemos necesarias en estas datas e que paso para finalizar a comentarlas. Primeiro, é importante ter presente que falta bastante tempo para o Nadal, bastante tempo en términos de días, de número de contagios e de evolución de PCRs positivas. Por tanto, o criterio inamovible non o debemos de dictar, na nosa opinión, no día de hoxe, senón que debemos de dictalo o máis próximo ás festas concretas. Somos partidarios. Primer criterio de falar de unidades familiares, é dicir, Unidades familiares son aquelas personas que viven na mesma casa todos os días, que comen, que xan, que cean e que durmen na mesma casa todos os días. Eso é unha unidade familiar. Se si a familia non vive na mesma casa, se si os fillos non están na mesma casa, están noutra cidade, noutro lugar, durmen en ciudades distintas ou en casas distintas, eso non é unha unidade familiar. Por tanto, a unidade familiar son as personas que conviven de forma continuada e constante e iso entendemos que é unha unidade familiar. E por iso o noso criterio, a nosa recomendación é unidades familiares. Entendemos que dúas unidades familiares teñen un risco mínimo para xuntarse nunha casa e pasar as datas con independencia do número de personas que conforman a unidade familiar. Se si hai dúas unidades familiares de dúas parellas e catro fillos cada unha, serían doce persoas, Eso nos parece que ten moito menos risco que doce persoas de dúas unidades familiares podan xantar ou comer, perdón, ou cear esa mesma noite que outras persoas que ven de unidades familiares distintas, aunque o número sexe inferior. En todo caso, entendemos que o responsable é darnos algún tempo, acabamos de concretar o criterio xeral da recomendación, Digo que, eh, primeiro, vamos a ver se si somos capaces no Consello Interterritorial de hoxe ou nos que se celebren de buscar unha proposta, un marco común a nivel nacional, que entendemos que, que é o razonable. E, en segundo lugar, porque, por moito que podamos facer no Nadal, depende de que entre todos consigamos no tempo que falta ata ese momento. Por tanto, se a curva sigue descendendo, pois en ese momento tenemos máis facilidade de eh, aplicála. Como criterio xeral, insisto, no tema do Nadal, recordarán vostedes que un das cuestións xunto con unidades familiares é que os nenos de menos de 10 anos non conten. Esos son os dos criterios que manexamos con carácter xeral. Sei que moita xente, a imensa maioria, seguirá actuando con responsabilidade, pero tamén non debemos enganarnos. Tamén haberá que enteña a tentación de ir máis longe dos camiños trazados polos expertos para este momento. Debemos reprender os que incumplen de forma fragante. En este sentido, volveremos a agradecerlle e a solicitarlle as forzas e corpos de seguridade do Estado que sexan implacables nestos casos e volveremos a solicitar a delegación do Goberno e aos Concellos un plan de reforzo e vigilancia para garantir as medidas e cumpridas. Tampouco cabe con descendencia de ningún tipo cos incumprimentos aparentemente menores, porque tamén teñen impacto para o seu conxunto. Finalizamos, comprendemos que é moi difícil non abrazar a familia, pero facelo pode supoñer de algún dos membros desa de familia se contaxe e que morra. Comprendemos que é moi difícil axustar o número de xente coa que se queda, pero non facelo pode acabar en que se volva a ter que impedir as citas de non convivintes. Comprendemos que é moi difícil cumprir as limitacións da hostelería, pero non facelo pode significar que se volva a pechar a hostelería. E non debemos esquecer que este setor fixo un enorme esforzo económico. Comprendemos que é moi incómodo manter a máscara en todo momento e máis ainda nas situacións de máis confianza, pero é que non facelo custa vidas e custa empregos. Por iso actuamos con conciencia sanitaria e con conciencia económica polo ben de todos. Non sabemos aí no tempo que resta, ata que haxa a vacina, pero é preciso non desfalecer e continuar o tempo que se xa necesario. Para non volver atrás, para non ter que sumar a esta segunda onda, unha terceira onda en Xaneiro, para proteger o maior número de vidas posibles, para que os esforzos que tantas familias están a facer non se xan en balde, e para que os reencontros se poidan sumar novos lugares nas próximas semanas. Todos e en todo momento debemos actuar con prudencia para que os reencontros que poden empezar a producirse se sean responsables e, sobre todo, definitivos. E por iso volvemos a facer unha chamada a corresponsabilidade colectiva e a responsabilidade individual. E es podo asegurar que é máis necesaria que nunca, porque as limitacións agora son moito máis laxas das que tiñamos fai tres semanas a media. Por conseguinte, sería bo consolidar esta laxitude nas restriccións e, si é posible, dismi... Perdón, disminuir incluso as restriccións que ainda quedan vixentes. Mais nada, moitas grazas. Se hai algunha cuestión, quedamos a súa disposición e, se non sei contestala, lle pasaríamos a palabra ao consellero de Sanidade. Presidente, unha serie de de aclaracións eh, polo que acaba de decir da desescalada. En canto a mobilidade, non sei se me quedou claro, excepto no nivel básico, no resto de niveis de desescalada, aqueles municipios que teñen a mobilidade reducida perimetralmente permanecerían con ela fechada, entendín. Eh, en canto a reunións de persoas convivintes, centrouse na hostelería, eh na eh, permítese polo tanto tamén a reunión de persoas convivintes aínda que non sexa na hostelería, refírome eh, nun parque ou nunha casa, eh, pode haber reuniones de persoas non convivintes. Tamén me gustaría saber eh, se se plantexan aforos diferentes nos actos culturais, porque vostedes non fixo referencia a iso no plan de desescalada. E, despois, unha última cuestión, eh, se asume o risco de plantexar esta desescalada antes da ponte de decembro e non agardará despois para non poñer en risco o Nadal, eh, que porque pode haber un incremento de casos a partir desta ponte, porque nas pontes anteriores sempre se dixo que provocaban picos, eh, asume o risco que ten esta desescalada as portas dunha ponte e despois a incidencia que poda ter nada Ben, efectivamente, a movilidade queda claro que sendo coerentes e conscientes das nosas propias decisións anteriores, a movilidade queda eh, sin efecto en todos aqueles lugares que estean no entorno de 100 casos nos últimos 14 días por 100.000 habitantes. E a mobilidade queda restringida ás almendras perimetrais ou os concellos individuais no resto dos casos. Por tanto, recuperan mobilidade o 100% as almendras de Santiago e a almendra de Ourense. Esos concellos recuperan a mobilidade na súa totalidade. E pode haber algún concello aíllado que baixando de 100 tamén recupere a mobilidade. A partir de 100, como independencia que sexen 150, 200 ou 250, a movilidade queda restringida al almenda perimetral que existía con anterioridade. Por tanto, eh, a diferencia entre 100 e máis de 100 basicamente é o aforo que sube do 40 ou do 30 ou 50% as terrazas que sube do aforo do 50 ou 75% e tamén eh, a movilidade plena que recuperan esos concellos. Por tanto, en casos prácticos, un cidadán de Ourense pode vir a Santiago, un, cidadán de Santiago pode ir a Ourense, o que non podría ir un cidadán de Ourense de Santiago a Vigo, a Coruña, a Lugo ou a Ferrol ou a Pontevedra. Eso non sería posible. Non sei se si... é correcto. No relación aos convivintes, facemos unha diferencia de 150 para arriba, 150 casos por 100.000 habitantes 14 días, o número de convivintes máximo son 4. E, perdón, o número de personas convivintes e non convivintes serían 4 e de 150 para baixo serían un máximo de 6 convivintes e non convivintes. Evidentemente, se si nos bares, eh, nas cafeterías, nos restaurantes, ese é o criterio nas casas, eh, ainda que seguimos recomendando que nas casas, como consecuencia de que se está moito máis tempo, como consecuencia de que a relaxación é superior, ainda que seguimos recomendando que se mantenha unidades de convivencia, evidentemente, se si en un bar poden estar catro personas non convivintes, non temos ningún criterio para impedir que nunha casa non podan estar o mesmo número de personas non convivintes. Ainda que a recomendación, reitero a recomendación, a recomendación nunha casa onde se está moito máis tempo, non hai límite para estar, non, o toque de queda nunha casa non existe, por tanto, o que recomendamos é que a unidade convivencial é moito máis segura que meter nesa unidade persoas que non conforman esa. En todo caso, insisto, se en un bar poden estar catro persoas non convivintes, evidentemente nunha casa con criterio razonable tamén poderían estar. E nos lugares onde poden estar seis, tamén poden estar na casa. En relación coa ponte, evidentemente que somos conscientes da decisión que acabamos de adoptar. Pero tamén somos conscientes de que temos os mellores datos de ocupación hospitalaria e de UCI de España. Temos a UCI menos ocupada de toda España, incluído Canarias, e temos as plantas de hospitalización menos ocupadas de toda España, excluída Canarias. E esos dous datos, xunto cunha baixada do 25% do número de casos do número de eh, persoas hospitalizadas, do número de persoas en UCI e unha baixada tamén de PCRs positivas, nos eh, acreditamos que podemos facer este esforzo de confianza de toda a sociedade e abrir a partir de un berres a 0 de acordo coa gradualidade que concretamos a hostalería. Evidente, e acabo de dicilo, no caso de que sigamos eh, en semanas posteriores observando conductas de forma irregular e se nos incremente a curva, evidentemente teríamos que tomar decisións. Eso sempre. Se, xamo, se xa Nadal ou non se xa Nadal. O importante é superar o Nadal. O importante é chegar a Xaneiro. Non é exactamente as particularidades das festas. O importante é non ingresar nun hospital como consecuencia da festa, senón poder ter unha festa con limitacións pero sin ingreso nun hospital no mes de xaneiro ou unhas semanas seguintes. Pero, eh, co, con estos datos, entendemos que é prudente a decisión que adoptamos. Prefiro dar ese dato posteriormente. Evidentemente, supoño que haberá alguna corrección, pero prefiro dar ese dato eh, posteriormente. Sí, presidente recomendou non viaxar a Portugal durante a ponte, eh durante a ponte para viaxar ao resto de España, algunha recomendación ou pensas en peche perimetral? Vamos a ver, en relación co o resto de España, onte confirmei co presidente de Castela León eh o peche perimetral da comunidade autónoma de Castela León ata pasados bastantes días da ponte. Por tanto, eh, todo o perímetro de Asturias, Castela León, Madrid, todos os perímetros están pechados en relación con Galicia. O que máis nos preocupa e a posibilidade de que galegos, sobre todo na fronteira de Ourense, na fronteira de Pontevedra, e o resto de Galicia, podan decidir ir a pasar a ponte a concellos do país veciño Portugal. E vamos a preservar esa fronteira. O que non sabemos se si esa decisión que temos que notificar o Ministerio de Asuntos Exteriores e a delegación do Goberno conleva tamén o peche do perimetral completo de Galicia con respecto ao resto de comunidades autónomas de España. Non lo dirán eh, nas próximas horas e eh, poderemos informar. Na nosa opinión, tal como está decidido o peche de comunidades autónomas en España, entendemos que Galicia podría permanecer aberta, pero a situación epidemiolóxica de Portugal, con datos de 1000 ou de 800 por 100.000 habitantes en 14 días en concellos perimetrais a, a Galicia pois vamos a mandar unha mensaxe moi clara aos galegos. Recomendamos non viaxar durante a ponte dentro do día 4 ao día 8 a Portugal e, polo tanto, solicitaremos ao Ministerio de Exteriores limitacións e restriccións de movilidade con Portugal. Se si iso conleva limitacións porque non se pode distinguir entre un lugar e outro lugar, entón, nese caso, Galicia estaría pechada no seu, na súa totalidade que desde o punto de vista práctico pois é eh, o mesmo que, que mantivésemos a situación cada, que hai agora porque todas as comunidades autónomas salvo Extremadura creo recordar se van a pechar eh, esta, ou se pecharon xa e se anunciou o pecho a partir do día 4 eh, sí, eu queria pedir a súa opinión polo que xa se filtrou do plan de, do Ministerio de Sanidad para, para Navidad e se xa tiñen constancia na, na xunta dese, dese posible protocolo Eh, despois que opina eh, bueno, das, das críticas que se están vertindo desde o Partido Socialista acusando de sesgo partidista en algunhas decisións que está tomando o Comité a hora de aplicar restriccións, por exemplo. O sea, hoxe vamos ao o de Sanidad representará o Goberno no Consello Interterritorial que se vai a celebrar, parece ser, no día de hoxe e esperemos, a nos nos gustaría que houvese un marco en toda España efectivamente, con alguna serie de especificidades. A primeira especificidade, lóxicamente, é a situación epidemiolóxica de cada territorio, unha especificidade básica. E nos vamos a proponer dúas cousas. Vamos a proponer que os límites se baseen en unidades familiares e non número de persoas. Primer criterio. E segundo, que a efectos de desos de límites non se teñan conta os nenos menores de 10 ou 12 anos. Eso é o que nos Eh, plantexan os pediatras no comité eh clínico. por portanto, esas cuestións son, digamos, as propostas que vai a facer Galicia. Veremos en todo caso cales son as propostas que poñen en común as comunidades autónomas e eh, se si podemos facer un marco xeral, pois eh, estamos dispostos a flexibilizar as propostas que poñemos en riba da mesa no consello interterritorial. E en relación coa situación de o que se refire vostede en Berín, eu lamento profundamente eh algún comentario, algún posicionamento. Nos, non estamos eh, iniciando ningún expediente contra ninguén. Hai unha denuncia de unha de facultativa contra outro facultativo e a estamos tramitando administrativamente. Creo que eh, en sanidade sería bo, por lo menos, poñer algún límite a demagoxia. Algún límite. Xa non pido que que non se faga demagoxia, pero pido que se faga, se poña algún límite. Que ocurriría se si unha facultativa presenta unha denuncia contra un facultativo e non a tramitamos? Que responsabilidade teríamos nese caso? Por tanto, a Xunta de Galicia non abre ningún expediente contra ninguén, hai simplemente unha denuncia administrativa e esa denuncia administrativa ten o trámite administrativa que corresponde. E, eu espero de xeixo que se aclare de forma rápida esa, esa denuncia de, de unha de pediatra sobre un xinecólogo que por outra parte hai as veces que ocorre non no hospital de Berín, senón noutros hospitais cando ocorre en outros hospitais non pasa nada e cando ocorre en Berín, sí, lamentablemente a política e a sanidade non fan un bon maridaxe Ah, perdón. Ah, sí, sí. Bueno, sí, sí. Eh, efectivamente, esa é outra delas, non? Unha cousa sorprendente que acusen a 35 médicos eh, especialistas personal de primaria e enfermería que teñan unha decisión partidista agora hora de poñer os criterios que posteriormente o Servicio Galego de Saúde implementan nos territorios. É algo lamentable, insisto facía tempo que non veía unha cousa como esta, porque tamén decir que o Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde toma decisións e adopta criterios en función do cor de cada municipio, é algo que creo que os facultativos e o Comité Clínico non se merece e tamén é algo que Galicia non se merece como país, nin como sociedade, nin como Servicio de Saúde. Insisto, Eh, lamentablemente estamos escuitando isto, non de socialistas de base, senón de socialistas ao fronte de institucións que non deixamos de sorprendernos e de lamentar este posicionamento político. Eh, sí, presidente, só unha clarificación. A entrada en vigor das medidas do plan de desescalada sería na medianoite dos xoves a Venres, e o posible peche perimetral de Galicia ou o peche de fronteira con, con Portugal sería de Benres a sábado ou todo sería de Benres a sábado? Gracias. No, non, todo sería o Benres ás 0-0. Perdón? De na, na noite de xoves a Benres. Sí. Correcto. Sí, sí. Bueno, pois pues moi ben. Ah, perdón, hai unha pregunta máis. Sí, bons días, eh, presidente. Eh, por unha aclaración, vostede falou Con respecto á movilidade dos eh, concellos, aqueles que se situaban eh, no, no CEN. Pero hai uns concellos que están nese eh, requisitos de restricción medios que están un pouco eh, neses niveis. Non sei se si ten os datos ou pode aclarar, en todo caso, se si dentro deses concellos que, que mencionou hai algún que estaría eh, aberto perimetralmente, é decir, que teria movilidade. Por exemplo, se me ocorre o Concello de Cerdedo Cotobade, que estaba antes na Almendra de Pontevedra e agora xa non, xa non figura, se non me equivoco. E, e por outro lado, respondía o compañero co tema de Berín unha precisión. Quería eh, saber se si lle consta, en todo caso, que houver algún tipo de presión a pediatra para, para presentar esa, esa denuncia como ten trascendido. Gracias. A segunda pregunta, evidentemente, que non. Evidentemente que non. Ni me costa, ni coñezo de forma directa ni indirecta, ni por aproximación ningún tipo de presión. Eh, non creo que os facultativos se deixen impresionar para presentar unha denuncia. Non o creo. Eh, en relación coa mobilidade, eh, todos os datos que acabo de decir as ciudades non, porque evidentemente teñen unha repercusión poblacional moi intensa e están estudiadas polo miudo, pode haber algún concello que acabo de referir que pode haber alguna modificación Por tanto, insisto, serán modificacións mínimas. Probablemente non haxa ninguna, pero todos os datos que acabamos de referir son eh, datos que poden ter alguna modificación a alza ou a baixa e eh, os concretaríamos ao longo desta tarde. Primeira consideración. Segunda, en canto a mobilidade son concellos Distinguimos sempre concellos de máis de 10.000 habitantes e concellos de menos de 10.000 habitantes. Para todo, para a hostelería e para a movilidade, para todo. Por exemplo, nivel de restricción medio-alto que vostede plantexaba, para nivel de restricción medio-alto que é o aforo do 40% en interior o 50% en exterior atas 23 horas, con restricción de movilidade, utilizamos o parámetro de 150 a 250, perdón, vostede me preguntaba por medio-alto ou por restricción media? Polo medio baixo. Polo medio baixo a restricción media que se chama. Ben, pois nese caso, os parámetros que utilizamos son entre 100 e 150 para máis de 10.000 e entre 150 e 250 en menos de 10.000. Son os parámetros que utilizamos en restricción media. En este caso, pois eh, o aforo é 40% no interior, 50% no exterior e atas 23 horas e un máximo de 6 persoas. No caso de restricción básica, que a movilidade está garantida. O criterio que utilizamos é estar por debaixo de 100 en concellos de máis de 10.000 habitantes e nos de menos de 10.000 habitantes por debaixo de 150. Por tanto, a súa pregunta é, no caso de concellos de menos de 10.000 habitantes con restriccións de hasta 150, entendemos que a movilidade se mantén sin límites. E por eso, lle dábamos os eh, facíamos un, unha cuestión xerénica dicindo se manteñen o resto de concellos galegos. Solamente señalamos que entran Santiago a Meseteu, Ourense, Barbadas e Pereiro a Estrada e Ares. E se manteñen o resto de concellos galegos. Si son máis de eh, 10.000 co criterio de 100 e se si son menos de 10.000 co criterio de 150 pero toda esta, esta información xa vamos a dar polo miúdo para que non haxa dúbidas e que para que vostedes podan cumplir a súa función de informar con rigor os cidadanes. Ola, presidente. Imagino que esta tarde en la reunión se aclarará más la medida, pero bueno, se estaba planteando permitir reagrupaciones familiares a pesar de los cierres perimetrales. No sé qué piensas al respecto y si crees que se va a controlar de una forma fácil o si la gente a lo mejor se va a colar aunque no eche una reagrupación familiar. Gracias. Se refiere a Navidad. Bueno, en Navidad no tenemos todavía un marco. Esta tarde va a haber un marco. Vamos a ver lo que propone el ministerio, si es lo que publica algunos medios o tiene una propuesta distinta. Lo, lo vamos a ver. Vamos a ver también nuestros colegas de Comunidades Autónomas qué es lo que propone. Nosotros llevamos dos principios básicos. Los principios básicos son conocidos: unidades familiares sin límite de personas, dos unidades que conviven en la misma casa sin límite de personas, y en el caso de que eh, se rompan las unidades familiares, nosotros vamos a plantear eh otros criterios en los cuales los niños no cuenten. Esto es lo que vamos a a plantear en el Consejo Interterritorial. Eh vamos a ver lo que nos dicen en el resto y a ver si somos capaces de concretar, pero los dos criterios que aporta Galicia desde el punto de vista eh, técnico, creo que con base epidemiológica sólida es que no pongamos límite a personas. cuando conviven en la misma casa y ahí planteamos dos unidades familiares, que pueden ser 10, pueden ser 12, incluso en familias numerosas pueden ser más, no deberíamos de poner eh, cuestionamiento. Y en el caso de que no sean unidades familiares, nosotros entendemos que en ese caso los niños de menos de 10, 12 años no deben de computar. Si me pregunta usted cuántas unidades familiares eh, podríamos eh, aceptar, yo creo que eso para no venir cada uno con su receta, probablemente eh, lo podamos plantear en, en el ámbito de la discusión del Consejo Interterritorial. En este caso, Correcto. Que se estar Correcto. Correcto. Bueno, en Galicia tenemos el registro del viajero desde hace mucho tiempo y por tanto Cualquier persona que quiera cumplir sus obligaciones cívicas nos tiene que comunicar eh cuándo entra en Galicia y nosotros le ponemos un centro de salud o un autocovid a su disposición para confirmar con PCR o con test de antígeno eh su su situación epidemiológica. Esto lo vamos a facilitar a todas las personas que vengan a Galicia y con especial énfasis durante la Navidad. Pero eh, digo para no no eh, empezar a, a a plantear mire No creo que debamos de poner límites para eh, familias que viven en la misma casa. No, no creo. Lo lógico, con independencia del número de personas, es que dos unidades familiares que viven en, eh, en dos casas, esas que están comiendo y cenando todos los días juntos, puedan comer y cenar ese día. Haremos hincapié también en que lo lógico es que no se rompa las personas con las que comemos o cenamos el 24, 25 y 31. Por tanto, que no mezclemos unidades convivenciales, eh, una la, la noche del 24, otra distinta la del 25 y otra distinta la del 31, porque si no nos estamos haciendo trampas a nosotros mismos. Y en el caso de que haya hijos eh, que vivan fuera de la comunidad autónoma y, por tanto, que no se puedan considerar unidad convivencial, en ese caso creo que habría que limitar el número máximo de personas no convivientes, aún perteneciendo. a al al mismo parentesco y en ese caso nosotros proponemos que los niños no computen. De acuerdo. Muy bien. Muy bien, pues muchísimas gracias a todos, eh a lo longo do, do día vamos a concretar por o miúdo todos os concellos eh de menos de 10.000 habitantes que o que máis nos costa por concretar para que teñan ustedes toda a información posible. Eh, que non cometamos ningún erro. En todo caso, o Diario Oficial de Galicia se irá o xoves. Por tanto, todavía temos hoxe para mirar os parámetros e tamén en Gado. O Benres vai haber comité clínico. Se si hai algún concello que hoxe este por riba de 250 e que o Benres este por debaixo de 250, pois evidentemente poderíamos, no caso de que cumpla a porcentaxe de PCRs, que cumpla a porcentaxe de hospitalización e de presión de urxencias e que cumpla a porcentaxe de PCRs positivos maiores de 65, é dicir, de que cumpla o seguinte escalón, pois, entón, nese caso, insisto, podría haber alguna restricción menor, pero de aquí o res, me temo que as restricións menores sexan moi esporádicas eh, no caso de que existan. Moi ben, moitas gracias.